O 30 de novembro, a muralla lucense cumpriu 20 anos como Patrimonio da Humanidade. Durante toda a semana sucedéronse multitude de actos conmemorativos para pôr de manifesto a enerxía que transmite este monumento aos lucenses desde hai xa 20 séculos. As portas de San Pedro, Bispo Aguirre, Falsa, Miña, Nova e Santiago acolleron unha instalación artística de luz da sombra da muralla, que representou as siluetas de todas as persoas que camiñaron a través dos muros do monumento, evocando os diferentes períodos polos que pasou a muralla durante miles de anos. O broche final da sombra da muralla tivo lugar na Praza de Santa María o mesmo día 30, cunha instalación efémera de luz na que, baixo o nome de Trampa de Vagalumes, agasallou cun vagalume de luz a todos os visitantes. Ao mesmo tempo, en o Auditorio Gustavo Freire, as corais do Hospital Solo Voces e Cantar delas deron un concerto homenaxe baixo o nome 20 pezas para a muralla, un tema por cada ano da súa nova vida como Patrimonio da Humanidade.